Señoras y señores, muy buenas noches, bienvenidos a una nueva edición de Galicia Opina. Estamos ya en la recta final de la campaña, quedan tan solo 4 días para que los gallegos elijan el próximo domingo en las urnas al partido o partidos en plural que deberá conformar el nuevo gobierno. Las últimas encuestas publicadas indican que el Partido Socialista de Galicia podría perder entre 3 y 5 diputados, entre 3 y 5 escaños. Sin embargo, quedan 3 días de campaña y el número de indecisos sigue siendo muy elevado, cercano al 38%, por lo tanto todo es aún posible. Hoy está con nosotros uno de los candidatos del Partido Socialista de Galicia por la provincia de A Coruña, don José Luis Méndez Romeu. Muy buenas noches. Hola, buenas noches. Y bienvenido a Galicia Opina, por supuesto. Gracias. Con él analizaremos evidentemente las propuestas electorales del Partido Socialista de Galicia y las expectativas que tienen para el próximo domingo, y para ello me acompañan 4 profesionales del mundo del periodismo y de la comunicación. Con nosotros está un colaborador ya habitual de este programa, comentarista político, Pepe Castro. Buenas noches. Hola, buenas noches. ¿Qué tal? Del otro extremo de la mesa nos acompaña el delegado del periódico ABC en Galicia, Pablo Alcalá. Buenas noches, Pablo, bienvenido. Buenas noches, gracias. A su lado, otro analista político, también colaborador habitual de Galicia Opina, Luis Villamor. Buenas noches. Buenas noches, hola. Bienvenido. Y finalmente, María Méndez, también analista política y económica, colaboradora también habitual de este programa. Buenas noches, María, ¿qué tal? Buenas noches, muy bien, Carlos. Don José Luis Méndez Romeu, si le parece, vamos a estructurar esta entrevista, que será pues compartida con mis colegas, en 3 bloques. Empezaremos con lo que más preocupa a los ciudadanos, lo que más nos preocupa a todos, evidentemente, que es la economía, es el paro, pero antes me gustaría conocer su opinión sobre un tema concreto que sucedió ayer. Usted conoce muy bien el sector naval y me gustaría saber su opinión sobre la declaración del presidente de México ayer, Peña Nieto, respaldando los contratos firmados por Pemex con los astilleros gallegos. ¿Cuál es la valoración que se hace desde el Partido Socialista de Galicia? ¿Están ustedes satisfechos con estas declaraciones del presidente mexicano o siguen creyendo ustedes que los contratos son papel mojado? Eu leín, obviamente, con moita atención as declaracións do señor Peña Nieto onte en Madrid durante a súa entrevista co señor Rajoy. E creo que o señor Peña Nieto, como corresponde a un presidente electo, foi extremadamente cauteloso nas súas afirmacións. Literalmente fala de que as xestións marchan ben, que hai vontade por parte do goberno mexicano de respaldar as iniciativas comerciais de Pemex e nada máis. En ningún momento declarou que houbera un contrato en firme, sino que as conversas, as negociacións, con independencia do grau na que se atopen, continúan ben e que agardan que poidan fructificar. Nós tamén desesaríamos que esas conversas fructificaran, pero temos que suliñar que a día de hoxe ninguén ten ratificado literal e expresamente que existan contratos asinados e que, polo tanto, estemos diante dun proceso pechado en firme. Bien, o sea, que para usted lo que dijo ayer el presidente mexicano no era un respaldo a esos contratos. Disipou a dúbida no sentido de que hai un proceso de búsqueda de acordos, pero parece que ainda non está rematado. Bueno, pasemos, si le parece, a lo mejor mis compañeros luego querrán volver sobre este asunto, pasemos a los temas económicos que están centrando evidentemente estos últimos días de campaña y sobre todo las promesas, ¿no?, los compromisos de todos los candidatos. Pachi Vázquez ayer prometía la creación de 28.000 empleos femeninos, 25.000 empleos para jóvenes con una fórmula de contratos de becas, que ya son 53.000, 15.000 puestos de trabajo más para los desempleados de larga duración. Si mis cálculos no me fallan, estamos hablando de 68.000 puestos de trabajo a crear ya de manera inmediata si llegan al gobierno. ¿Cómo se compagina este compromiso? ¿Cómo va el Partido Socialista de Galicia a respetar este compromiso y al mismo tiempo mantener un déficit del 0,7 para el 2013? Pois o temos explicado xa en algunha ocasión. Evidentemente, compre dispoñer de novos ingresos fiscais. Cales poden ser esas novas fontes de financiamento aplicables de xeito finalista a estes programas de emprego? Pois creemos que ten que existir un recargo sobre as operacións, as transaccións financeiras que realizan as entidades bancarias galegas, así como sobre os depósitos. Creemos que ten que existir un recargo no tramo autonómico sobre as rentas
superiores aos 120.000 euros anuais. Creemos que tamén se debe incrementar lixeiramente o imposto do patrimonio, sobre todo nos tramos máis altos, e creemos tamén que se debe recaudar a partir de novas imposicións sobre as grandes superficies ou sobre as industrias que causan unha afección importante ao medio ambiente. Con ese conxunto de novas fiscalidades pódese recabar unha cantidade suficiente para levar adiante esos programas concretos de actuación contra o desemprego, que sen dúbida é o primeiro problema de Galicia. Bien, entiendo entonces que la política diseñada es una política impositiva hacia esas grandes fortunas. Detrás de una gran fortuna suele haber una gran empresa, ¿no? ¿Usted no tiene miedo que eso tenga un efecto deslocalizador? Non, no momento actual o tramo autonómico, a fiscalidade autonómica está mesmo por baixo lixeiramente da fiscalidade estatal, por tanto hai marxe para un recargo, estamos a falar de arredor dun 2% sobre as rentas máis elevadas. Creemos que é perfectamente soportable e que non vai a ter incidencia de ningún xeito en procesos de deslocalización. Entre outras cousas, porque noutras moitas comunidades xa existe este tipo de recargo sobre as rentas máis altas e, polo tanto, non tería sentido facer un cambio a unha comunidade con fiscalidade semellante. En su programa ustedes hablan de la creación o la reformulación de un banco público, de titularidad pública más competitivo. ¿Cómo se le explica al ciudadano que después de lo vivido con las cajas, estando la clase política representada muchas veces, la mayoría de las veces en esos consejos de administración, ese banco tenga titularidad pública? No momento actual, a banca resultante da fusión frustrada das caixas galegas é unha banca nacionalizada nun 93%, e aínda así cunhas necesidades de capital que se estiman a día de hoxe en 10.000 millóns máis de euros. Por tanto, estamos diante dunha banca no momento actual prácticamente pública, pero, sin embargo, dunha banca que non é quen a resolver o crédito para as empresas, a resolver o crédito para os novos proxectos de investimento. Parécenos que o goberno galego ten que ser firme na defensa diante do goberno central da necesidade de manter este instrumento en Galicia. Todas as informacións disponibles apuntan a que esta entidade bancaria ten hoxe unha extrema febleza e que podería ser vendida nos vindeiros meses. Creemos que sería unha tragedia para o futuro económico do país que iso ocurrira e, polo tanto, comprometemos o esforzo nesa dirección. Bien, abrimos, si le parece, un turno de preguntas a mis colegas. Pepe, por favor, adelante. Bueno, unha pregunta máis fácil, máis sinxela, non? Para implementar todas estas políticas que vostede acaba de enumerar, creación de emprego, banca semipública ou pública, o asunto de Nova Galicia Banco, etc., hai que gañar as eleccións. Todas as enquisas, a toda agora, din que quen vai gañar as eleccións con maioría absoluta para gobernar é o Partido Popular. A miña pregunta é, que datos manexan vostedes das enquisas que supoño encargarían? E a marxen das enquisas, que lles di, cal é a súa corazonada con respecto aos resultados do próximo domingo? O dato no que coinciden todas as enquisas é que a día de hoxe perto dun 40% dos cidadáns galegos non teñen decidido o seu voto. É un número tan importante de indecisos que, sen dúbida, a súa opción vai determinar o resultado final. As enquisas tamén coinciden en abrir unha variación posible de escanos que permite supoñer que pode existir un goberno con maioría absoluta ou pode non ter ningún partido a maioría absoluta, que esa opción todavía está moi aberta. E, polo tanto, nestes 3 días restantes, queremos convencer as persoas indecisas do carácter decisivo do seu voto. E dese carácter decisivo creemos que se vai a inclinar fundamentalmente por un cambio de goberno, salvo que todas as protestas que escoitamos a cotío nas rúas e en todos os sectores non estiveran fundamentadas. Se as persoas son consecuentes, pois probablemente unha gran parte dese voto indeciso que ten dúbidas razonables sobre a quen outorgar o seu voto, no momento final vai decidir un voto de cambio. Muy bien, sí. Pablo, adelante.
Hacía el candidato socialista en precampaña una comparación, bueno, una equiparación de sí mismo y de su futura política económica con la de François Hollande en Francia. La realidad, como alegó el presidente español en su propio programa, ha hecho cambiar un poco el rumbo de las intenciones iniciales de François Hollande. Mi pregunta es, ¿qué margen de maniobra tienen hoy en día las comunidades para realmente hacer todos estos promesas electorales que se están dando cifras absolutamente pues magníficas, 68.000 puestos de trabajo, 100 millones en políticas de dependencia y demás? ¿Qué margen de maniobra en la situación actual tienen las comunidades autónomas para realmente implementar este programa y estas promesas que su candidato está lanzando? Sen dúbida, temos que ser serios diante dos cidadáns e recoñecer que no momento actual, coa crise que temos, é moi difícil facer un abano de grandes promesas. Por iso hai que concretar as accións en poucos puntos e que eses poucos puntos sexan financiables. En ese sentido, as medidas que nos estamos a propoñer teñen un custo inferior aos 200 millóns de euros, que sí que nos parece unha cantidade que se pode recaudar de novas fontes de financiamento. E, alén diso, todavía existe marxe para unha reasignación das partidas actuais de gasto dos orzamentos. Non estamos a falar xa de miles de millóns, estamos a falar de centos de millóns nun orzamento total da Xunta, hai que lembralo, que está alrededor dos 8.000 millóns actualmente. Luís? Eu quería insistir ou seguir, digamos, o trazado ferroviario deste debate, por así decirlo, que empezou o meu compañeiro antes en respecto das eleccións, dos resultados electorais, non tanto diso se cadra como das posibles coalicións. O Partido Popular está un pouco anatemizando as coalicións, cando hai moitos países de Europa que efectivamente gobernan coalicións e non pasa absolutamente nada. Tal vez os erros do bipartito leven aos cidadáns galegos a desincentivar ese voto, pero vostedes que lles dirían ou que ofrecen, digamos, a diferencia do que fixeron o bipartito para estimular, digamos, un posible voto hacia unha coalición electoral en Galicia? En xeral, o Partido Popular en España, por razóns obvias, tende a estigmatizar todo tipo de coalicións. Pero claro, a evidencia é que na meirande parte das comunidades autónomas e en moitísimos concellos gobernan coalicións como ocurre en toda Europa. En Galicia, a propia configuración parlamentaria fixo que ata agora o Partido Popular só tivera opción ou de gobernar con maioría absoluta ou de dar paso a un goberno de coalición. Esa é unha das consecuencias perversas da lei electoral deseñada por Manuel Fraga. Pero o certo é que un goberno de coalición, se así o deciden os cidadáns, o único que ten de diferencia con un goberno monocolor é que obliga a pactar un programa de medidas, un programa de actuacións, algo que ocurre con frecuencia en casi todos os países e territorios coñecidos, e Galicia non é un caso diferente. Creo que a gravedade dos problemas que no momento actual ten a sociedade galega facilita que a meirande parte das persoas teñan claro que é o prioritario, o que se debe facer en Galicia e cales deben ser as tareas, non me atrevería a decir exclusivas, pero sí, dende logo, altamente prioritarias para calquera futuro goberno. Pero que non farían, permítame a repregunta, que non farían do que xa fixeron no bipartito? Que erros, por exemplo, evidenciaron en este momento, se cadra, pois non tirarían por aí? Creo que o principal erro do goberno do Ouriño foi deixar que se evidenciaran as diferencias de criterio, ás veces en temas moi importantes. Polo demais, os resultados baseados en indicadores económicos e sociais eran óptimos e máis en comparación cos de hoxe. María, por favor. Sí, yo vuelvo, si me lo permite Luis, al ámbito económico que era el que estaba preestablecido. Habla usted, y al asunto del paro, que creo que es lo más esencial en todo esto, ¿no? Hablaba usted de la creación de 60.000 puestos de trabajo en el sector público o privado. Falamos sempre do sector privado. Siempre del sector privado. Sí. Y habla usted de la obtención de recursos a través de nuevas fuentes de financiación, que es la impositiva, la de toda la vida. ¿Usted cree que realmente que esa fórmula va a generar un mayor número de empresas capaces después de crear ese número de puestos de trabajo? Y en cualquier caso, si ese volumen de financiación que piensan obtener ustedes de esas nuevas, digamos, fórmulas impositivas, van a compensar un poco los no ajustes de los que ustedes no hablan nunca, porque en teoría ustedes no van a hacer ningún ajuste en ninguno de los ámbitos.
Hablan siempre de esa política de expansión en el terreno del empleo, en el terreno de las políticas sociales, etcétera, pero nunca hablan, digamos, de una reestructuración o un ajuste, que parece ser que es lo que indican los tiempos económicos, ¿no? E cando estamos a falar de programas de emprego para persoas novas, para mulleres, para parados de longa duración, estamos a falar de emprego que só se producirá se está incentivado dende a administración. É dicir, o drama no momento actual é que as empresas non poden ou non están en condicións de contratar a persoas. E de feito sabemos, aí están os datos, os indicadores, que 1/3 da capacidade productiva das empresas galegas agora mesmo non está sendo utilizado. Rachar ese círculo vicioso implica incentivar esa contratación. Por eso falamos, no caso dos jóvenes, de contratar as persoas durante un ano cun sistema mixto que implique unha parte de formación na propia empresa. E iso as empresas o farán se non ten custos ou esos custos están minimizados. Por eso nos referimos sempre ao sector privado. E creemos que iso é o que neste momento pode estimular a propia actividade das empresas, pode estimular a produción, polo tanto o consumo, e axudar a que ese engranaxe que hoxe está en franca recesión se poida recuperar. Non estamos facendo promesas de incremento de persoas no sector público que poidan significar unha carga constante para os vindeiros exercicios. Si estamos dicindo que non pecharemos, non botaremos á rúa a empregados públicos nos servizos esenciais da comunidade. Pero entonces ajuste non haber en ningún ámbito. Non estamos a falar de ningún asuste no ámbito do emprego. Sería escandaloso con 300.000 empregos, 300.000 desempregados, que todavía faláramos de pechar ou de reducir as poucas opcións que existen. Estas políticas están previstas para un año. ¿Qué pasa después del año? ¿Qué pasa cuando la empresa ya no recibe al cabo de un año ese apoyo? ¿Qué hace con ese empleado? ¿Ustedes confían en que cuál va a ser el empleo real que se va a crear al cabo de un año? Son situacións distintas. No caso dos mozos, da xente máis nova, o problema fundamental é sempre a primeira toma de contacto co mundo laboral, é dicir, abandonar esa situación de non estudiar, de non traballar e entrar no circuito productivo. Por unha banda porque collen experiencia, por outra porque tamén acceden a un grau de autonomía con respecto ás súas familias. En principio, plantexamos programas dun ano de duración, é dicir, actuacións que teñen que acabar demostrando que esas empresas teñen necesidade de novo persoal, en algunha das modalidades contractuais xa existentes, non necesariamente xa en modalidades de emprego subvencionado ou de incentivos dese tipo. E creemos que iso é o que vai a permitir que a economía poida evoluir dende a situación actual de atonía. Bien, en temas de bienestar también hay un compromiso, según el programa electoral del Partido Socialista de Galicia, de incrementar de una ayuda, por ejemplo, de 3.000 euros a las familias monoparentales en caso de nacimiento, de la gratuidad de los libros de texto. De todas maneras, el Partido Socialista de Galicia y el Partido Socialista Obrero Español está comprometido con las imposiciones en cuanto a déficit público. Insisto en esto porque me da la impresión de que es estirar el chicle. Ya usted ha hecho la cuenta que había esos 200 millones que se podían recaudar, pero ¿hasta dónde se puede estirar este chicle? No, o compromiso de axuste fiscal está neste momento na propia Constitución española. Por tanto, é unha regla de gasto que afecta a todos os organismos, está refrendado no Consello de Política Fiscal e Financiera, etc. Nos o que lle estamos dicindo ao Goberno de España no ámbito estatal é que cumpriría insistir en dilatar o prazo do axuste. Algo que agora comezan a decir tamén outros países en Europa, e parece que se está pensando en flexibilizalo para algúns, porque creemos que unha maior temporalidade sería máis viable dedicar unha parte dos recursos ás políticas de crecemento. En todo caso, non estamos plantexando en modo algún incrementar o déficit en Galicia. Tampouco estamos plantexando esas cifras que se veñen de decir sobre axudas ás familias no caso do nacimento. Plantexamos que exista unha política de axudas, pero non temos comprometido unha cifra concreta, alo menos no programa publicado.
En el programa publicado no, pero se dio ayer la noticia de 3.000 euros. Lo anunció, entiendo que lo anunció el propio secretario general. Bueno, lo corroboraré después. En el programa, efectivamente, que me lo he leído, no vienen indicados los 3.000 euros, pero sí que he visto el anuncio. Pepe, por favor, adelante. No, digo que vai na línea de administrar o que digo os economistas, os grandes economistas, administrar recursos escasos susceptibles de usos alternativos, de distintos usos, non? Galicia ten máis xubilados a pensionistas que activos. Esta é a realidade do país. É dicir, hai máis persoas pasivas e paradas que xente traballando, tristemente, non? O que implica que Galicia ten unha severa dependencia dos recursos estatais. Que medidas levan no programa do Partido Socialista para revertir esta situación? Porque algo habrá que facer pola demografía, non polos pensionistas, que a edad biolóxica non perdona, pero a demografía sí que é reversible, non? Pois a máis importante é o emprego. Hoxe publican os medios de comunicación que cada mes están emigrando en Galicia 2.000 persoas novas. Esa sangría sostida no tempo está provocando, ou temos xa en evidencia, unha pirámide demográfica insostible. É dicir, Galicia como país, coa estructura demográfica actual, ten un futuro moi difícil porque estamos xa dependendo das transferencias do Estado en grado superior ás nosas aportacións. Só se pode invertir eso se a xente nova, que é precisamente a xente que ten capacidade de procrear, se queda aquí, ten oportunidades de emprego e ten oportunidades de desarrollar aquí a súa vida profesional. Plantexar agora neste momento máis duro da crise políticas de incentivo da natalidade, pois probablemente terían un efecto cativo. Está demostrado que a natalidade é unha consecuencia directa do grado de desarrollo, do grado de emprego, do grado de benestar. No momento actual, as familias teñen enormes dificultades, porque ademais están reducindo as axudas ás propias familias, teñen dificultades para sacar adiante xa non familias numerosas, sino mesmo familias de un ou de dos fillos. Por tanto, o primeiro, o emprego, sobre todo da xente nova. Pablo, sí. Fíjese que lo que sí figura en su programa, en un programa donde, por cierto, la palabra derogar aparece con cierta frecuencia, es la derogación de la ley de apoyo a la mujer embarazada, cuando precisamente está usted hablando de los graves problemas demográficos que tiene Galicia. Derogación que sustenta ustedes en supuestos motivos ideológicos para apoyar asociaciones de ultraderecha y demás. ¿Me podría explicar a qué se debe este intento de derogación de esta lei? No seu momento, cando esa lei foi aprobada polo Parlamento de Galicia, denunciamos xa que era unha lei de carácter ideolóxico. É dicir, que as medidas que contemplaban non obedecían a unha definición na que poidéramos estar de acordo dos problemas que actualmente afectan as persoas, as mulleres en estado de xestación. E, por tanto, creemos que as axudas á familia no plano que estamos defendendo, que son axudas de carácter social, que son axudas para a crianza dos seus fillos, para evitar que teñan que ser as mulleres as que primeiro renuncian a un emprego en caso de dificultade, etc., queremos que esas normas son independentes e, de logo, están vigentes, son independentes desa lei aprobada polo Goberno Popular, que, ademais, non parece que teña surtido efectos concretos que poidan ser defendidos. ¿Cree usted, perdón, como su candidato, que el PP está haciendo políticas sociales que encierran a la mujer en casa, literalmente, dijo ayer? Creo que as políticas sociais que sigue o Partido Popular provocan un efecto perverso, que máis mulleres están abandonando o seu emprego en caso de dificultade. Por que? Pois porque non hai suficiente oferta de atención aos menores e, sobre todo, porque o problema das persoas maiores e dependentes está volvendo a gravitar sobre as familias. Iso é o que explica que teñamos este elevadísimo número de mulleres que perderon o seu posto de traballo. Por tanto, creemos que ten que haber, como decíamos antes, unha política específica de impulso do emprego das mulleres. Concretamente está aquí en su programa, en el estado de bienestar innecesario y viable, la ampliación de plazas para menores de 3 años y la prestación por nacimiento de 3.000 euros para familias monoparentales que tengan a todos sus miembros en paro. 3.000 euros está en el programa. Adelante, Luis. Sí, vou insistir antes no tema da demografía porque hai un dato que creo que deben
coñecer, xa é coñecido, pero vamos, polo menos os telespectadores si coñecería que Galicia dentro de no 2050 de seguir así o ritmo de natalidade se vai colocar con 1.700.000 habitantes, é dicir, os mesmos que tiña en 1900, me parece dramático absolutamente. Se isto se fai coincidir coa crise brutal que vai camiño de gran depresión, pois supoño que o partido que lle toque gobernar teria que tomar medidas e ben a fondo, non, sobre este particular, non? Despois quería saber que vai facer o Partido Socialista en caso de ter ou pilotar o goberno co tema dos dependentes, non? Que se iron realmente moi mal parados presupuestariamente nas cifras do goberno galego, non? Bueno, sen dúbida, a demografía no momento actual ten un primeiro punto, un primeiro fito sobre que actuar, que é o emprego dos novos, o emprego das mulleres. As demais medidas que son necesarias son consecuencia dunha aplicación de políticas sociais consecuentes con ese obxectivo, primar as familias, etc. Efectivamente, en Galicia temos neste momento un problema crecente coas persoas maiores e dependentes. Temos un problema de sobreenvellecimento, é dicir, o número de persoas maiores de 85 anos, por exemplo, que viven soas en moitos casos, está medrando a un ritmo acelerado. Esas persoas plantean un custo importante de atención. E no momento actual non é posible, en moitos casos, que as familias sigan prestando esa rede de protección que históricamente prestaron en temas de dependencia. A consecuencia é que hai que impulsar máis a atención ás persoas maiores a través das distintas liñas que estaban e que foron recortadas. Foron recortados os servizos sociais dos concellos financiados pola administración. Foron recortadas as axudas ao fogar que permiten o mantenimento das persoas, en moitos casos, no seu fogar cunha atención especializada. Non hai suficientes prazas para persoas dependentes en residencias públicas ou privadas concertadas. E creemos que aí, en lugar de recortar o gasto, a lo menos hai que tentar de mantelo, porque as consecuencias as estamos vendo nos outros planos, o da familia ou do emprego. María. Las estadísticas y los estudios que se hicieron demostraron que las políticas activas del empleo desarrolladas en el ámbito nacional han sido un auténtico desastre, con un consumo enorme de recursos públicos y con escasísimos resultados. Y yo lo que me gustaría preguntar es si su administración gobierna, van digamos, a replicar estos parámetros de que sea la administración la que promueva políticas activas de empleo, o bien van ustedes a dar, digamos, una cierta ayuda o posibilitar a las empresas para que tengan mayor margen de maniobra y que sean ellas las que realmente generen esos puestos de trabajo. Pero creo que son dúas liñas de traballo distintas, aínda que complementarias. En primeiro lugar, sobre o emprego. Cando o señor Núñez Feijóo toma Disculpe, porque usted antes mentó específicamente en el tema del paro de que se iba, digamos, a canalizar ayudas desde la administración a la empresa para la contratación, nada más, ¿no? Como medida. Entón, cando o señor Núñez Feijóo chega á Xunta de Galicia, hai 450 millóns de euros anuais para políticas activas. No momento actual hai 250. Esa diferencia foi o que se perdeu en políticas de incentivo á contratación de determinados colectivos. Distinto é as medidas de impulso da actividade das empresas, o que tradicionalmente facía o IGAPE, SES Galicia e outros organismos. E aí o que plantexamos é potenciar toda esa actuación a través dun Instituto Público de Finanzas, que lle facilite ás empresas os incentivos necesarios para políticas de investimento, de internacionalización, etc., e ao mesmo tempo tamén, mentras non se resolva satisfactoriamente o problema do crédito, que lles facilite acceso ao crédito en determinadas condicións. Por tanto, son dúas políticas complementarias. A unha vai dirixida, diríamos, a empregabilidade das persoas, a capacidade de que sexan contratadas. A outra vai dirixida directamente ao estímulo da economía productiva. Bien, pasemos, si le parece, al último bloque de la noche, el más político seguramente. Usted tiene una amplia experiencia en pactos, porque le tocó cohabitar con el Bloque Nacionalista Galego, su socio en el gobierno bipartito. Retomando un poco la pregunta que hacía Luis y a lo mejor ahondando en ese tema. En esta misma mesa Pachi Vázquez reconoció, y también el propio líder del Bloque Nacionalista Galego, Jorquera, que se habían cometido muchos errores en ese bipartito. ¿Usted personalmente tiene, primero, un buen recuerdo y dos, cree que es una experiencia que se debe repetir?
Creo que o goberno touriño, como dixen anteriormente, tivo éxitos nas políticas sectoriais e basta comparar os parámetros de hoxe cos de hai 4 anos. Creo que os problemas viñeron máis polo que anteriormente comentábamos, é dicir, por unha excesiva visibilización das diferencias de criterio alrededor de problemas importantes. Que quere decir con eso? Que había que esconderlas? Non, pero que probablemente deberían de controlarse e a lo menos de mantelas dentro dunhos parámetros manesables. Facer públicas as diferencias nun asunto que todavía está en proceso de discusión, pois foi o que probablemente acabou orixinando esa marca acuñada do bipartito, cando realmente era unha coalición inicialmente que tería que ter un maior grado de integración. Eu creo que ese é o maior problema, alén de algunhas políticas ou de algunhas decisións concretas que logo non surdiran os efectos deseables. Bueno, y de esa primera pregunta se deduce inmediatamente la segunda. Si fue complicado entre dos, ¿usted no cree que va a ser aún más complicado entre tres, donde realmente esas diferencias de las que usted habla son evidentes? Creo que os votos dos cidadáns son os que moven os grupos políticos. Por tanto, a vontade que os galegos expresen nas urnas o domingo é o que vai a determinar incluso as condicións nas que se pode formar unha hipotética coalición de goberno. Porque os problemas están á vista de todos e se estes días se escoitan os medios, se ven as televisións, etc., pois existe unha coincidencia en cales son eses problemas. Son un grupo, afortunadamente, reducido, aínda que cada un deles dunha enorme gravidade. Por tanto, o objetivo ten que ser centrar as políticas nesos temas, centrar os recursos dispoñibles nesos temas e deixar para momentos de maior bonanza económica aspectos que cada grupo poida considerar importantes, pero secundarios. Con ese criterio también el Partido Socialista de Galicia podría pactar con el propio Partido Popular. Quiero decir, estamos todos de acuerdo en que el paro y la crisis económica es el enemigo común, ¿no? Temos unha diferencia fundamental de criterio co Partido Popular, e aquí e en España. Creemos que apostar exclusivamente por políticas de axuste fiscal non está producindo resultados. Vela aí os datos de hoxe en comparación aos de calqueira momento anterior. O están dicindo tamén outros países na Unión Europea. Por lo tanto, discrepamos profundamente desa concepción monolítica do axuste como único problema importante. Creemos que hai que dedicar unha parte do esforzo ao crecemento e tratar de manter a política de axuste, como dixemos anteriormente, dentro duns plazos manesables e pactados, obviamente. Pablo, por favor. Pues yo, como hablamos de política, me va a permitir, fue usted un poco el punto de inflexión, hasta aquí ha llegado la revuelta interna y ahora nos vamos a centrar en campaña. Me refiero evidentemente a su inclusión más arriba o más abajo en la lista de La Coruña. Entiendo que si el Partido Socialista gana, pues las aguas seguirán calmadas. ¿Qué ocurrirá en caso de que el Partido Socialista no consiga arrebatar la mayoría absoluta al Partido Popular dentro de su propia casa? O le haré otra pregunta. ¿Cree usted que hace falta que ocurra algo dentro de su propia casa? No, creo que o Partido Socialista é unha organización moi madura, con moita experiencia de goberno, tamén con experiencia na oposición, e, polo tanto, saberá administrar os resultados do domingo calesquera que sexan. Luís. Por insistir no tema de debate inmediatamente anterior, non? Se entendería mellor, suposto, o señor Pachi Vázquez co señor Jorquera e Beiras do que se entendeu co señor Quintana? Creo que Pachi Vázquez é un dirixente de diálogo con moita experiencia, mesmo en contextos políticos moi adversos, e, polo tanto, acatará o resultado das urnas e terá a capacidade de formar un goberno de acordo co que expresen esos resultados. E creo que todos os dirixentes políticos galegos, polo que se escoitan estes días, son conscientes de cales son os problemas, as estrategias posibles e, sobre todo, os límites da acción do goberno que, desgraciadamente, non son tan amplos como quixéramos. María. Pero sí es evidente unha cuestión, señor Méndez, que hai disparidade de criterios en cuestiones claves, ¿no? Por ejemplo, en la deriva soberanista que están adoptando algunos partidos con los que ustedes potencialmente, evidentemente, y si lo requirieran, lo necesitaran, tendrían que aliarse.
Y hay cuestiones en el ámbito económico también sustanciales, como por ejemplo que se ha dicho la creación de un banco público, de que tampoco yo al menos ignoro qué es lo que opina el Partido Socialista al respecto. Quiero decir, ¿cómo van a hacer el encaje de esas dos cuestiones tan fundamentales en un gobierno? En primeiro lugar, quen estivo gobernando con partidos soberanistas foi o Partido Popular con Convergencia e Unión ata hai poucas semanas. E máis, creemos que o señor Núñez Feijóo todavía debe ao país unha explicación convincente de como se ten chegado a esta situación tan preocupante en Cataluña por inacción ou por unha mala política do señor Rajoy ao fronte do goberno do Estado. En Galicia non existen esos plantexamentos no momento actual e, en todo caso, o Partido Socialista vai manter en Galicia, como no resto de España, unha posición inequívoca, todo dentro da Constitución española. E, ademais, calquera outro grupo político coñece esta posición claramente. Creo que isto é o primeiro punto de partida. Me facía unha segunda pregunta. Sí, con respecto a la creación de un banco público, que sí que ha sido manifiestamente, vamos, dicho. Nós non temos plantexado a creación dun banco público. Nós o que temos plantexado é que o actual banco, derivado da fusión das caixas, que está nacionalizado nun 93% polo Fondo de Regulación e Ordenación Bancaria, que cumpla esa función estratégica neste momento de impulso do crédito, que non sexa vendido no momento actual a capitais exteriores e que con esa maioría de capital público xogue o papel de banca fundamental para o desarrollo económico de Galicia. ¿Y cree que con esa armadura ustedes llegarían a encajar perfectamente con el banco público que ha defendido y viene defendiendo el bloque? Sí, creo que sí. Perfecto. Pepe. Bueno, aparte do banco público e do plantexamento da soberanía de que falaba María agora, nun hipotético goberno de coalición o que ustedes chegarían desplazando o Partido Popular en coalición con outros partidos, vaya redundancia, cales serían as líneas vermellas que non consentirían traspasar baixo ningún concepto? É dicir, que puntos clave do seu programa son irrenunciables incluso ante a perda dun hipotético goberno frente que desplazaría o Partido Popular? Nós creemos que o goberno ten que centrarse basicamente en 5 obxectivos, que son o emprego, a defensa dos grandes servizos públicos, sanidade, ensino e servizos sociais e as políticas de igualdade. Parécenos que son agora mesmo os 5 problemas que dependen da comunidade autónoma onde hai que ter unha coincidencia nas políticas a desarrollar. Cales son as líneas vermellas? A primeira é a máis obvia, os límites que le marcan a acción do goberno galego, o Estatuto de Autonomía e a propia Constitución española. Cal é o segundo límite? Pois, desgraciadamente, é a insuficiencia dos recursos que hai no momento actual, é dicir, estamos nun momento no que os recursos públicos tamén están afectados pola minoración da actividade económica e, polo tanto, as políticas de gasto teñen que cumplir non solamente o rigor derivado dos compromisos de axuste fiscal, sino tamén as consecuencias de que os ingresos son limitados mentres non se recupere a actividade económica. Eu creo que o resto pois, é o xogo da política, é dicir, a capacidade de chegar a acordos, de desarrollalos e de transmitilos aos cidadáns. O señor Jorquera dixo fai uns días nun mitin electoral que el non repetiremos o bipartito. E oínlle comentar ao señor Vázquez fai uns cuantos meses, María tamén, que non sei se Pablo, que tamén estaba naquela mesa, dicir que tampouco repetiría o bipartito, que en caso de que os plans programáticos do BNG, que era o que se pensaba daquela que iba a ser a parella de baile na constitución dun novo goberno, non se aviñera aos postulados do Partido Socialista ou a forma que tiña o Partido Socialista para gobernar, que deixaría gobernar o Partido Popular. Cree que isto sigue plantexado así? Deixarían gobernar o Partido Popular en caso de que o bloque tivera unhas exixencias demasiado altas con respecto ao programa que teñen ustedes? Pero volvamos ao anterior, é dicir, os resultados das eleccións determinan o tipo de goberno. Se os cidadáns galegos non respaldan a maioría absoluta do Partido Popular, é unha indicación de que están optando por un goberno alternativo.
Ese goberno tense que formar a partir dos programas presentados, non se vai formar sobre novos compromisos distintos. Eu acabo de denunciar cales son os compromisos e o que nos parecen as políticas prioritarias que necesita Galicia e, en todo caso, as que o Partido Socialista vai a defender, dende o goberno ou, se é o caso, dende a oposición. E, en consecuencia, creemos que sobre esas bases é posible chegar a un acordo, alo menos, cos grupos políticos que, según as encuestas, poden ter representación parlamentaria. Esa é a nosa posición. María. Sí, usted comentaba al principio, hacía referencia a ese 40% que aparece en las encuestas de abstención, lo cual demuestra un grado de desafección importante y se ha venido hablando de forma reiterativa con respecto a la clase política. Ustedes en el Partido Socialista han hecho alguna especie de autocrítica, sobre todo a tenor de los últimos casos de escándalos, del porqué de esa desafección con respecto a los partidos políticos y cuáles serían las propuestas, las alternativas, digamos, para aproximarse a la ciudadanía. Primeiro, a desafección, verbo da política en Galicia, é semellante a que existe en casi todos os países occidentais. Sí. É dicir, sobre todo en momentos de crise, os cidadáns, e parece lóxico, voltan cara aos partidos políticos demandando solucións que con frecuencia non atopan ou son solucións de medio ou longo prazo. Por tanto, non está ocurrindo aquí en España un fenómeno especialmente máis grave do que ocurre en outros lugares. Aí temos todos os días as imágenes mesmo de países comunitarios onde está ocurrindo isto. Por que se produce esa desafección? Probablemente, según o din os expertos, pola suma de varios factores. Un deles, pois, cada vez a política ten que tratar sobre asuntos máis complexos nunha sociedade avanzada que son máis difíciles de explicar, que ás veces se trata de enunciar en breves eslóganes ou en breves titulares, pero que son políticas complicadas. A mirande parte dos cidadáns probablemente ten dificultades para entender exactamente que é a política de déficit e o que ten que ver coa débeda e ata que punto o déficit estructural ou é consecuencia de malas praxes políticas. Por tanto, temos unha primeira dificultade das propias características da política actual. Segundo, pois probablemente a política cae, os propios políticos caemos no vicio contrario, que é unha atención excesiva a simplificar os problemas. E os problemas, desgraciadamente, non son doados, non son de solución inmediata, e iso pois pode complicar a percepción dos cidadáns. E finalmente están os escándalos. Claro que os escándalos minan a no finalmente, según el CIS ocupa una de las primeras posiciones. En tercero, ¿no? En terceiro lugar, ao final, pero non o último. Os escándalos, evidentemente, creban a confianza dos cidadáns nos seus representantes, pero os escándalos só se combaten con dúas medidas, que se resumen nunha: transparencia, é dicir, transparencia na acción do goberno a todos os niveis e, evidentemente, normas progresivamente máis sofisticadas que impidan, prevengan calquera tipo de conducta desviada. Pablo, yo, con permiso, vuelvo a un tema que se tocó al principio del debate, pero esta vez no en clave económica, sino en clave política, que es el tema de los contratos de Pemex. Soy de la opinión, y de verdad que me verá usted escribirlo en ABC, de pedir la dimisión del presidente de la Xunta en caso de que sea Núñez Feijóo y en caso de que dentro de 3 meses en mi pueblo nos estén construyendo un flotel, porque sería una gravísima mentira. Pero claro, no sé qué se le puede exigir a la oposición. Sinceramente, ¿no le parece una posición absolutamente irresponsable dudar continuamente de una cuestión que sea ratificada por prácticamente todos los estamentos e empresas implicadas y meterla esto en campaña con 3.000 familias esperando y aspirando a estar construyendo un flotel en mi Ferrol, querido? A mí o que me parece irresponsable é que o señor Núñez Feijóo teña que esperar 4 anos para facer anuncios como fai agora a Cotío. Porque un día é Pemex, pero outro día é Alcoa, e tamén hai por aí unha historia sobre o dique flotante que nunca se concreta. En as pasadas eleccións era unha fábrica de coches eléctricos, en as pasadas, non é serio que un goberno que ten maioría absoluta teña que deixar pasar 4 anos e agardar a seguinte campaña para facer promesas. E xa que as fai, a lo menos podría enseñar os documentos, porque nin siquiera a orden ministerial que aparentemente foi firmada outro día sobre Alcoa acaba de ser publicada. Usted que ha tenido responsabilidades de gobierno y sabe perfectamente que esos documentos, bueno, no sé cuántos contratos ha visto usted en Avantia en su vida, incluso siendo consejero.
Dígame usted, ¿ha tenido usted algún contrato de Navantia en sus manos? Entón, por que o anuncia en período electoral se non ten a seguridade de que o pode defender? Bueno, seré yo quien... Yo no estoy defendiendo que... Evidentemente creo que existen esos contratos, no estoy defendiendo el anuncio cuando se hace, sino que se cuestione después de tantas ratificaciones, de tantos estamentos oficiales, empresas privadas, Gobierno de México, me sigue pareciendo muy sorprendente. A mí tamén me gustaría poder creer nas palabras do señor Núñez Feijóo, pero como digo, hai antecedentes e ademais remítome a declaración literal do señor Peña Nieto onte. Unha cousa é un contrato, outra é un memorándum de intencións, outra é un protocolo de intencións, etc. E ata agora solamente sabemos que se traballa arreo para que se consiga algo. Deben seguir traballando, pero os anuncios, por favor, cando se sean firmes e se poidan demostrar. Señor Méndez Romeu, vuelvo al tema de pactos que nos gusta a todos también mucho. Hemos hablado de pacto con el BNG, pero probablemente también tenga que pactar con la otra formación política que entraría a formar parte del Parlamento. Hablo de Alternativa Galega y concretamente de su líder, Xosé Manuel Beiras. Ayer Xosé Manuel Beiras en su cuenta de Twitter dijo que Alberto Núñez Feijóo estaba matando más gente en Galicia de la que podría matar un grupo terrorista en España. ¿Qué le parecen a usted este tipo de afirmaciones? Bueno, creo que o señor Beiras quen de defenderse por sí mesmo non necesita... No, yo no le pido que le defienda, yo le pido que me dé su opinión. Non coñezo o contexto no que se fixeron esas declaracións. Es un mensaje de Twitter, o sea, menos de 140 caracteres. O alcance que lle quere dar a esas declaracións, si deben entenderse literalmente, metafóricamente ou figuradamente. Non coñezo eso, en todo caso, cada quen é dono das súas verbas. Muy bien. Luis, creo que tenías una pregunta. Quería volver ao tema estatutario. Si chega unha coalición a dúas ou tres bandas, o Bloque xa ten dito que non está pola reforma do estatuto, e si por gañar espazos de soberanía. Entón, que síntese, digamos, poderían facer vostedes co Bloque neste ámbito? E quero preguntarlle como o goberno conservador, precisamente como o señor Cameron, suscribe un documento para o referéndum de Escocia. Si vería viable realmente en España, se somos tan realmente distintos e tan pouco anglosaxones e pragmáticos como para estar a pelear permanentemente sobre cuestións, en fin, que efectivamente son nucleares, pero que hai países como o Reino Unido con un goberno conservador que van levar a efecto. Con unha historia diferente, claro. Con Escocia, con Escocia. Unha historia absolutamente diferente. Escocia é un caso moi interesante, non? Porque o goberno escocés estaba negociando. O goberno escocés apenas ten competencias para situarnos, aínda que en Escocia circulen billetes de banco que falan do Banco de Escocia, etc., de curso legal. Pero fíjese, disculpe que lle interrumpa, pero xa teña selección de fútbol. Sí, pero e non hai ningún problema. E hai unha liga moi famosa de rugby das 6 nacións, etc. Pero, por centrar o debate, o goberno de Escocia estaba negociando ao mesmo tempo dúas alternativas co goberno do Reino Unido. Unha delas era unha autonomía semellante a que temos en Galicia, é dicir, a capacidade de decidir directamente sobre un conxunto de materias importantes para os cidadáns. E o que se acaba de facer é eliminar a posibilidade desa autonomía e ir directamente a un referéndum de separación ou de permanencia. Por tanto, non é a situación semellante co que se plantesa neste momento en España. Pero, no fondo da cuestión que se pregunta, nós no seu día defendimos, tanto estando no goberno como estando na oposición, que era conveniente reformar o Estatuto de Galicia para aproveitar a reforma de moitos dos estatutos de autonomía de España e mellorar o nivel competencial e mellorar o financiamento. Nin foi posible estando no goberno, nin foi posible estando na oposición, en ambos casos pola oposición do Partido Popular. Probablemente este non é o escenario para plantexar unha reforma estatutaria na actual situación de crise. Por lo tanto, non creo que iso vaya a ser obxecto de debate, ni con esa formulación, nin con formulacións alternativas. Eu quería volver a unha cuestión máis doméstica. O candidato do seu partido dixo nun mitin, creo recordar que en Ourense ou no Carballiño, non estou seguro, que había que suprimir, eliminar a Diputación de Ourense, se el tuvera competencias, evidentemente, que non as ten para afrontar, para acometer ese reto, non? A miña pregunta é, hai que facer o mismo ca Diputación de Lugo? Hai que facer o mismo con todas as diputacións? Cal é o ideario, pero sabelo definitivamente, do Partido Socialista con respecto
a supresión de concellos e diputacións, a esa reforma administrativa pendiente que, a dicir de moitos ciudadanos, ten máis prisa e máis prioritaria que a todas as outras reformas que están prendendo o goberno central incluso. Bueno, empecemos polo final, polos concellos. Eu recorro o país como a meirande parte das persoas que están na vida política e non teño escoitado en ningún lugar de Galicia unha demanda cidadá de supresión do seu concello concreto. Xentes veces perdón, demanda cidadá non, pero demanda imposta pola restricción presupostaria que temos neste momento. Sí, pero por eso... É dicir, eu sosteño, perdone que eu interrumpa, sosteño que se non acometemos esta reforma desde os presupostos e plantexamentos coherentes dos partidos, de todos os partidos, algún día levantarémonos pola mañán e virá imposta por Europa. Bueno, entonces, porque non podemos non existe unha demanda dos cidadáns. É dicir, dito de outro xeito, en ningún lugar de Galicia os cidadáns queren perder o seu concello. Na Galicia rural. Por qué? Pois porque os cidadáns entenden que ter un concello é a garantía de ter centros de ensino, centros de saúde, farmacias e outros servizos públicos. E, polo tanto, creen que o mediador ou interlocutor desos servizos é a súa corporación local. Isto ten un custo elevado? Non. Os concellos en España representan alrededor do 13% do total do gasto público. Pero é máis, é que os concellos galegos teñen unha parte dese gasto moi cativa. Si desapareceran os concellos no mundo rural galego, desaparecería o mundo rural. É dicir, o único xeito de que a poboación siga vivindo no ámbito rural é cando teñen un nivel de servizos, se non exactamente iguais aos que hai nas zonas urbáns, alo menos cun nivel suficiente de prestacións. A xente non vai vivir onde os seus fillos non poidan estudiar ou onde calquera asunto da vida cotián sexa unha aventura de desplazamentos. Por tanto, eso sobre os concellos. Dito isto, nós temos declarado que apoiaríamos procesos de fusión de concellos onde a xente estivera a favor previa información suficiente. O único caso que tentou o goberno galego era unha burda maniobra publicitaria que ao final mesmo iba contra a propia legislación autonómica. Deputacións. Bueno, as deputacións son un residuo do Estado autonómico. É moi curiosa a razón pola que están vixentes, porque están na Constitución. Están na Constitución porque moitas das autonomías naceron das propias deputacións. Entón, na situación transitoria, as deputacións quedaron aí reflectidas na Constitución. O sea, as deputacións, en canto a súa importancia na vida dos cidadáns, son residuais. Todas. As 38 deputacións españolas de réxime xeral. Son residuais. Algúnas fan servizos de interese xeral para os concellos, por exemplo, a recaudación de impostos, pero ningunha delas foi quen de poñer en marcha servizos modernos que faciliten o que os concellos pequenos non poden ter. Por exemplo, non hai servizos de urbanismo de ámbito supralocal, ou apenas hai solucións de transporte, ou solucións de recollida e tratamento de residuos, etc. É dicir, as necesidades actuais dos cidadáns, as deputacións non as cubren cando os concellos son moi pequenos. Por tanto, o escenario parece que leva a que paseniñamente as deputacións vayan desaparecendo, vayan perdendo peso ata o día que se faga unha reforma da Constitución e sexan suprimidas. Pero hai un dato curioso. O goberno de España presentou hai poucos meses unha reforma do mundo local español. En esa reforma, sorprendentemente, plantesa expropiar a todos os concellos de menos de 5.000 habitantes das súas competencias e darlles as deputacións que non son estructuras de elección directa, que non son estructuras hoxe prestixiadas e que, ademais, sexamos claros, nin siquiera teñen capacidade técnica para xestionar iso. Alguna outra pregunta? Unha observación, nada máis que decir que o aforro estimado para todas as deputacións, no caso de que desapareceran, non é baladí, son 22.000 millóns de euros, que é a mitade, digamos, do que se estima para o déficit do 2012 en España. Hai que dicirse que a cifra non é a desconsiderar en absoluto. Eu creo que fai falta un estudio en profundidade rigoroso e, sobre todo, un pacto. Non se pode facer unilateralmente. Iso entra dentro da ordenación do territorio. Ordenar o territorio non é só facer a concentración parcelaria, é ordenar concellos, diputacións. Eu non falo, evidentemente, de suprimir concellos. Na aldea onde eu nacín, se lle suprime o concello, é posible que morra,
pero eu non digo que se suprima ese concello, digo que ese concello se fusione con outro concello para formar un de rango superior. E isto está na labor dos políticos, porque todos recordamos cando nos anos 60, ou algúns recordamos cando nos anos 60, cada campesiño compraba un tractor e tiño parado todo o ano, porque quería ser máis cordobado. Do que se trataba era de facer algo común, de tal forma que un tractor chegara para todos os campesiños da aldea, non? E un concello pode chegar para administrar, xestionar e prestar servicios a 3 ou 4 concellos dos que temos agora, que dan pena, porque están todos baleiros de poboación. Sí, pero non esquenzamos que a suma de 2 pobres non fai un rico. Pero fai un concello millor. Non. Pois fai un só pobre, polo menos. O problema dos concellos está na súa capacidade para prestar servizos. En xeral, os concellos en Galicia e en España teñen un nivel de recursos insuficiente para o coste actual dos principais servizos. Por eso creemos que o que se debe impulsar nesta fase, sobre todo, son as fórmulas de agrupamento de servizos. É dicir, a prestación conxunta mediante consorcios, mancomunidades, sociedades públicas, etc., para buscar economías de escala e para buscar un nivel de homogeneización dos servizos. Mantendo a mesma carga administrativa. Pero a carga administrativa só pode desaparecer se os veciños o deciden. O custo da administración dos concellos rurais galegos é mínimo. Porque, claro, cando se fala de grandes cifras de aforro, estáse falando de cifras que inclúen a nómina dos funcionarios, que incluyen as transferencias de capital e de gasto corrente que van do Estado aos concellos a través das deputacións e outros gastos semellantes. Por tanto, evidentemente, hai que estudiar este asunto, pero hai que ser prudentes sobre o que significa a supresión en coste e en servizo de cada tramo da administración. Señor Méndez Romeu, se nos acaba ya el tiempo. Yo le pediría, porque quedan, bueno, hoy es martes, miércoles, jueves y viernes realmente días de campaña, sábado ya es día de reflexión, le pediría que en un minuto o incluso menos nos diera las principales razones por las cuales los gallegos deberían votar al Partido Socialista de Galicia. Gracias. Só se cambia a mala política a través do voto. Só se cambia un goberno se os cidadáns expresan o seu desexo na urna. En Galicia temos unha situación moito peor que hai 4 anos para meirán de parte das persoas, para as familias, para os mozos, para os pensionistas, para as empresas, para as clases medias. Todos están sufrindo unha política de recortes que non está xenerando ningún crecemento económico, que non está xenerando ningunha esperanza no futuro. O futuro da nosa xente non é a inmigración como hai 40 ou 50 anos. O futuro da nosa xente é cambiar a política e facilitar que ao mesmo tempo que se reduce o déficit fiscal, sobre todo, se impulse unha política de crecemento e de oportunidades para todos. Muchísimas gracias por su presencia en Galicia Opina. Le deseo un buen feliz fin de campaña el próximo viernes y que todo vaya como ustedes esperan. Muchísimas gracias por su presencia aquí en Galicia Opina, señor Méndez Romeu. Gracias. Buenas noches. Gracias, Pepe, a ti también por tu presencia. Pablo, Luis, como siempre, muchísimas gracias. Y a ti, María, que está de más decirlo, ¿verdad? Gracias a todos ustedes por su atención. Yo les emplazo al jueves, pasado mañana, porque estará con nosotros la candidata del Partido Popular, también por la provincia de A Coruña, Beatriz Mato. Hasta entonces, pasen una muy feliz noche.